o que nos parece alucinante é que o Partido Socialista actúe con este cinismo despois de fuxir da xustiza durante 20 anos, despois de que resolvéramos unha papeleta moi complicada para o Concello da Coruña, que podía terlle costado 50 millóns de euros. Actuamos con moita pulcritude e esperábamos que o Partido Socialista continuara esa investigación en vez de pechala, non? Eu me preguntaría cales son as razóns que ten o Partido Socialista para pechar desta maneira, dar carpetazo a unha investigación que entendíamos que tiña que ter continuidade e para que nos abrimos portas. Vamos a pedir acceso ao expediente, vamos a revisar as alegacións desos técnicos e os posibles informes posteriores feitos pola actual corporación para ver se realmente nos parece que está justificado ou non. Que a vista desa documentación, efectivamente hai dous posibles responsables, que son os técnicos municipais que asinaron a licencia e os técnicos da promotora que firmaron o proxecto do edificio. Claro, a noso que nos chama a atención é, sendo un informe preliminar, que ademais tivo traslado á asesoría xurídica, o que nos chama a atención é que o Partido Socialista peche o procedimento cando lle estamos dando portas para que chame, por exemplo, a declarar a esos técnicos, para que investigue aos técnicos da promotora e a partir de aí, pois que podan aparecer outro tipo de argumentos e de responsables. Quen sabe o que pasaría se os técnicos que asinaron a licencia, que a saber en que condicións asinaron, pois declararan e deran os seus argumentos. Nos entendemos que hai que seguir hasta o final nesta investigación, non? E que un asunto como da gravidade do Conde de Fenosa non se lle pode dar carpetazo desta maneira.